estamos aquí no campo da, da Reñalupa, este todo o campo da Reñalupa. Entonces, contase que a Reñalupa estaba enterrada aquí, ao pé da muralla. Aquí había unha pedra grande, que alguén quitou, removiu para buscar un tesouro, porque a lenda conta de que a Reñalupa estaba enterrada con 7 millóns de ouro a cabeceira e 7 millóns de ouro aos pés.